Aumenta a tensión. Estados Unidos intercepta 2 petroleiros vinculados a Venezuela. Un deles é un buque ruso sancionado que foi abordado tras semanas de persecución. Estados Unidos advirte de que non se pode mover petróleo venezolano sen autorización e anuncia que a semana que ven reunirase con Dinamarca para falar de Groenlandia. Acaba de licitarse un novo tramo da autovía da Costa da Morte desde Vimianzo ata o enlace con Camariñas. As obras comezarán en xullo e prevese que estean rematadas en 2 anos. Serán 6 novos kilómetros que permitirán mellorar a seguridade na circulación. Máis de 100 millóns vendidos desde as súas orixes hai xa 30 anos. Falamos do Tamagotchi, a mascota virtual en forma de ovo a que había que cuidar, alimentar, limpar os seus excrementos e mesmo xogar con ela. Unha icona da nostalgia que aínda se mantén viva, iso sí, con modelos tecnolóxicamente máis actualizados. Boas noites. Estados Unidos lanza un novo aviso. Interceptou 2 petroleiros vinculados a Venezuela. Un deles é un buque de bandeira rusa que foi abordado en augas do Atlántico Norte por violar as sancións de Washington. Levaban varias semanas tras él porque tentou cargar ilegalmente petróleo en Venezuela. Rusia enviara un submarino para escoltalo. Estados Unidos interceptou un segundo petroleiro con bandeira falsa en augas do Caribe. Trátase de buques da chamada Frota Fantasma, que moven cru de países sancionados como pode ser agora mesmo Venezuela. Mentres, xa coñecemos a folla de ruta de Donald Trump para Venezuela. O secretario de Estado norteamericano detallou no Capitolio un proceso en 3 fases logo da caída de Maduro, co petróleo como principal instrumento de presión e tamén financiamento. A estrategia de Estados Unidos para a transición política en Venezuela pasa por varias intervencións que priorizan a estabilización e o control económico para deseñar o futuro do país. Step 1 is the stabilization of the country. We don't want it descending into chaos. Part of that stabilization. A reintegración de Venezuela ao mercado global será a segunda fase, que tamén incluirá un impulso da reconciliación nacional no país, no que as forzas da oposición serán liberadas dos cárceres. Second phase will be a phase that we call recovery, and that is ensuring that American, Western and other companies have access. A derradeira fase do plan será a transición, mentres o petróleo é o centro da mensaxe de Trump. Venezuela lle entregará ata 50 millóns de barrís de cru e el controlará os cartos da súa venda. Dende a Casa Branca tamén queren que Caracas poña fin ás relacións comerciais con China, Rusia, Irán e Cuba. A presidenta encargada de Venezuela rexeitou recibir ordes de fora. Mi destino no lo decide, sino Dios. A líder da oposición, María Corina Machado, asegura que a súa coalición está preparada para gobernar Venezuela. So he thought that by banning me, he would stop us from winning, but exactly the opposite happened. Mentres Maduro continúa preso nos Estados Unidos, en Venezuela vívense divisións dentro do chavismo entre Delcy Rodríguez e Diosdado Cabello. Washington ofrece por este último 25 millóns de dólares por informacións que conduzan a súa detención e 15 millóns no caso do ministro de Defensa, Vladimir Padrino. Na súa comparecencia, Marco Rubio tamén anunciou unha reunión con representantes de Dinamarca para discutir o futuro de Groenlandia a próxima semana. Faino despois de que o presidente Donald Trump insistira na necesidade de facerse con ese territorio. Rubio non quixo especificar nin a data nin o lugar do encontro. No noso país as posicións están fixadas. O goberno ofrece a súa mediación para facer fronte á crise en Venezuela tras a intervención dos Estados Unidos. O PP asegura que o futuro naquel país debe pasar pola convocatoria de eleccións. O goberno insiste en que estamos ante un precedente moi perigoso no que se pon en risco o dereito internacional e ante a insistencia de Donald Trump de xestionar o petróleo venezolano. La explotación de los recursos naturales es uno de los atributos más importantes de la soberanía de un Estado. Los recursos naturales de Venezuela son del pueblo venezolano. O BNG tamén considera que a intervención dos Estados Unidos é directamente o pisoteo do dereito internacional. O Partido Popular lembra que o futuro de Venezuela non é Delcy Rodríguez e que a solución pasa por unhas novas eleccións. Que permitan que los venezolanos, todos los que están dentro y los que por desgracia los han tenido que exiliarse, puedan tener la opinión de decisión de elegir. Trump xa actuou en Venezuela e agora ameaza Groenlandia. Todo lo que toca a Dinamarca y Groenlandia le corresponde decidirlo exclusivamente a daneses y groenlandeses. Nuestra posición tiene que ser, lógicamente, respetando
la posición que adopte y que decida Dinamarca, que es el país soberano en este sentido. Con todo, o Goberno non contempla, dixo Álvarez, nin como hipótese unha inxerencia dos Estados Unidos en Groenlandia. Falamos xa de asuntos domésticos. O Goberno dá un primeiro paso para limitar os abusos nos créditos ao consumo. Por primeira vez, haberá un límite legal aos xuros que se poden cobrar. En principio, non poderán superar o 22%. Tampouco se poderá impoñer un prazo de devolución inferior aos 3 meses e só se permitirá que empresten cartos entidades supervisadas polo Banco de España. Os créditos ao consumo supoñen xa o 15% da débeda media dos fogares españois. As plataformas dixitais multiplicaron nos últimos anos a oferta de diñeiro rápido a marxe dos bancos. Hay que pagar un recibo, un seguro que no contabas, los imprevistos tradicionales en un presupuesto familiar. Entonces, claro, acuden, pues se agarran un clavo ardiendo. Pero ese cravo ardendo ás veces sae caro, por iso o Goberno fixa por primeira vez límites aos xuros que se poden cobrar tanto polos créditos tradicionais como polas tarxetas revolving ou os microcréditos que se ofrecen por internet. Ese tope dependerá do xuro medio que cada 3 meses publica o Banco de España. Hoxe sería así. Por menos de 1.500 euros o prestamista só poderá pedir como máximo un 22% de xuro. O tope sería do 17% ata os 6.000 euros e do 15% por riba desa cantidade. E haberá un límite específico para os microcréditos, esas pequenas cantidades de devolución rápida que agora chegan a acumular xuros de ata o 3.000%. A normativa limitaráos ao 4% mensual, 30 euros máximo de comisión de apertura e co dereito a devolvelos en 3 meses. El coste promedio para un cliente de este microcrédito de 300 euros a 30 días es de 103 euros. Con la normativa que promovemos hoy, el coste como máximo será de 40 euros. Cando o decreto entre en vigor non poderán dar créditos entidades que non estean rexistradas no Banco de España. O Goberno ofrece unha suba do salario mínimo do 3,1% para este ano. É a cifra máis baixa das propostas polo Comité de Expertos. Traballo comunicoulle este mércores aos axentes sociais. De confirmarse, suporía un incremento de 37 euros ao mes, ata os 1.221 euros en 14 pagas. A proposta incluiría que o salario mínimo siga sen tributar, algo que, segundo o Ministerio, está pactado xa con Facenda. Coincidindo ca volta á actividade política tralo Nadal, publicouse unha enquisa de intención de voto para as eleccións xerais. Segundo o sondeo de Sigma 2 para o xornal El Mundo, o Partido Popular gañaría as eleccións claramente con 141 escanos e o PSOE afundiríase ata o peor resultado da legislatura con 107 escanos. Vox rexistra un novo teito con 58 e a suma da dereita superaría amplamente a maioría absoluta que marcan os 176 deputados. Sumar quedaría con 13 escanos e Podemos só con 2. O BNG, segundo esta mesma enquisa, obtería 2 deputados. No Senado, a actividade política ia se retomar mañá ca comparecencia do exministro José Luis Ábalos na Comisión de Investigación sobre o caso Coldo, pero o xuíz Leopoldo Puente non deu autorización para que Ábalos saia da cadea onde permanece dende o pasado 27 de novembro. Hoxe tamén trascendeu que os abogados de Ábalos renunciaron á súa defensa por discrepancias económicas. Ao parecer, o exministro socialista non lles está pagando. E a semana vindeira, o día 15, veremos o exportavoz de Sumar, Íñigo Errejón, no xulgado pola agresión sexual á actriz Elisa Muliá. O xuiz cree que a declaración da muller é coherente e, ademais de citalo para comunicarlle que sentará no banco dos acusados, imponlle a Errejón unha fianza de 30.000 euros que deberá presentar no prazo dun día. Medio cento de militantes feministas do PSOE exíxenlle ao partido unha conferencia de igualdade tras os escándalos de acoso sexual. Entre as asinantes do comunicado está Elena Valenciano, ex vicesecretaria xeral do PSOE e a exsecretaria de Igualdade do PSDG. Exíxenlle autocrítica a Ferraz e que adopten medidas tras as últimas denuncias. Advirten dunha fonda fractura no partido. A menos de 24 horas da reunión entre o presidente do goberno español, Pedro Sánchez, e Oriol Junqueras para concretar o novo modelo de financiamento catalán, ERC e PSC defenden un inminente acordo. O novo modelo suporía, entre outras concesións, 5.000 millóns extra de ingresos para Cataluña. No caso de que Sánchez ceda ás exixencias de ERC de respectar o principio de ordinalidade e un calendario para que Cataluña acabe recadando o 100% do IRPF, o acordo de financiamento deberá someterse a votación no Congreso, onde o Goberno e Esquerra aínda non teñen asegurados os apoios necesarios.
Luís Planas cualifica de progreso a nova proposta europea para a política agraria común. A saída da reunión extraordinaria de ministros de Agricultura, o español aplaudiu a idea de Bruxelas de anticipar o pago de 45.000 millóns de euros das axudas ao campo. Con todo, Planas asegurou que a negociación non está pechada e que queda aínda moito camiño por diante. O ministro tamén se mostrou convencido de que esta mesma semana a Comisión aprobará o acordo con Mercosur tras vencer as reticencias italianas. En Galicia, a Xunta licita por máis de 36 millóns de euros a prolongación da autovía da Costa da Morte dende Vimianzo ata o enlace con Camariñas. Prevén que as obras comecen en xullo e que estén rematadas en 2 anos. O novo treito de Vimianzo será continuidade do inaugurado entre Carballo e Baio hai 10 anos. Serán 6 kilómetros de vía de alta capacidade que axudarán a mellorar a seguridade dos 6.000 coches que pasan cada día por aquí. Facer cun investimento importante, casi 37 millóns de euros, unha vía de alta capacidade, pero tamén as obras que permitirán que, chegado o momento, se o índice de vehículos diario así acredita que é necesario, poder convertilo tamén en nunha autovía. Na presentación da licitación do proxecto, Alfonso Rueda destacou o investimento da Xunta na autovía da Costa da Morte con esta prolongación e coa conxelación das peaxes. Esa autovía Coruña-Carballo que vai ter este ano as súas peaxes congeladas e esas bonificacións, ademais, que para unha persoa que sexa usuario habitual da Coruña-Carballo vai supoñer un aforro de máis de 400 euros o ano. Prevén que as obras do novo treito que unirá Santa Irena coa estrada AC 432 que enlaza con Camariñas comecen en 6 meses. Importantes retencións esta tarde na Ponte de Rande en sentido Vigo por un camión averiado que quedou atravesado na vía. Ocorreu sobre as 5:10 da tarde e 2 horas máis tarde aínda seguía ali. A incidencia foi no quilómetro 149 da AP9. En Indonesia, os 2 homes empregados dun hotel acusados de matar a ferrolá Matilde Muñoz negan a premeditación do crime. Durante a segunda sesión do xuízo aseguraron que a mataron ao verse descubertos pola vítima cando entraron no cuarto roubalo. A Fiscalía indonesia acúsaos de homicidio, asasinato premeditado e roubo con violencia, delitos que poden acarrearlles condenas de entre 15 anos de cárcel e pena de morte. E tamén en Indonesia os equipos de procura ampliaron ata o venres o operativo que trata de localizar o neno español desaparecido o 26 de decembro no naufraxio do barco turístico no que viaxaba ca súa familia. Mentres, identificaron o corpo atopado onte. Confírmase que é Mateo, o fillo de 9 anos. Nos con máis asuntos, este 7 de xaneiro deixou imaxes xa clásicas en tendas e centros comerciais. Comezaron as rebaixas de inverno. En Galicia gastaremos de media uns 90 euros neste período de descontos. O mes de xaneiro comezan as rebaixas de inverno. Los primeros días considero que sí que son descuentos interesantes. Rebaixas na provincia da Coruña con algunhas tendas pechadas por mor da convocatoria de folga polo convenio do sector téxtil. De feito, roupa e calzado está entre o máis buscado nas tendas físicas. Unha camiseta e unha blusa. Un jersey e un abrigo. Hai quen aproveita para cambiar aqueles agasallos do Nadal cos que os reis non atinaron. Sí, cosas que los reyes se equivocaron en las tallas y nos toca hoy venir a arreglarlo todo. Sí, fueron regalos de Reyes. Hai que cambiar, non queda outra. Segundo o comparador financeiro BankMe, nestas rebaixas o gasto previsto de cada galego será de media duns 90 euros. Bueno, máis de 80 euros non. Sobre 60, bueno, perfume, bueno, 80 por aí. Os expertos en consumo insisten para evitar gastos innecesarios, o mellor é planificar as compras. Xa estiven vendo as cousas con un pouco de anticipación. A ver si encontramos algo. A ver, yo no voy con la idea de gastar, o sea, echar un ojo por si hay algo y ya. E facer máis levadeira a costa de xaneiro. Ollo a isto, hai quen opta por revender os agasallos que non lle gustaron e aí tamén hai un grande negocio. Unha das principais plataformas de segunda man calcula que máis da metade dos consumidores prefire sacarlles partido desta maneira antes que deixalos esquecidos no fondo dun caixón. Penso que nunca vendería un agasallo que unha persoa me tivera feito. Non me gustaría que si regalo algo que o revendan.
Revender os agasallos que non gustaron é unha opción que cada vez ten máis predicamento e é que esta práctica ten tamén as súas vantaxes. É mellor que tiralos á basura ou guardalos nun caixón, claro que sí. É unha segunda vida e non queda escondido no armario. Podes ti obter un beneficio e para os demais que poden comprar máis barato do que está en tenda. Si le sacas partido al dinero que te ganes, pues bueno. Para a miña economía sí, pero a moralidade quizás non. Esa é outra das arestas do asunto. Eu creo que revender está un pouco feo, non? Polo menos tan instantaneamente recén recibidos, igual aparentar un pouco. É que non se entera outra persona. Cantas veces toca finxir? Eu son experto en poñer boas caras, finxindo que me gusta e logo xa douno normalmente. Cando quedas con ela hai que poñelo, para que vexa que che gusta. A realidade é que o 52% dos españois revende os agasallos, unha cifra que chega ao 72% se falamos da mocidade. Esta práctica está xa bautizada. É o regifting, un ritual post-Nadal que reporta uns 87 euros de beneficio, 127 se falamos dos máis novos. É un diñeiro que tes para ti, para teus gastos, para disfrutar, e eu penso que está ben. Además, tiven o visto bo da miña familia e o fixen, a verdade. A ver, si visto así, sí. Sí que é mellor sempre conseguir algo a cambio que quede no fondo do armario tirado por casa e que non valga para nada. Eso sí que hacerlo tú. Dende hoxe xa se pode solicitar praza para estancias e tratamentos nos balnearios de Ourense, unha nova edición do programa que subvenciona a Deputación de Ourense. Patricia. Si calquera persoa interesada pode dende hoxe solicitar praza, ben a través de internet, ben en contacto cos propios balnearios ou cos traballadores sociais dos concellos. Este programa ofrece fundamentalmente tres modalidades: estadías de 6 días, estadías de fin de semana ou tamén tratamentos sen aloxamento. Arranca xa o próximo día 19 aquí neste balneario de Laia, se vaise desenvolver durante todo este ano ata decembro noutros balnearios da provincia como de Carballiño, Arnoia, Lobios ou Allariz. Está pensado este programa para fomentar o turismo termal e de saúde tamén en temporada baixa. E bota a andar o proxecto do Camiño do Litoral, unha ruta peonil de 1.300 kilómetros que percorrerá de norte a sur toda a Galicia costeira e que a Xunta quere ter lista para o próximo ano santo. O Goberno galego vai investir 2 millóns de euros nestes próximos 12 meses nesta iniciativa que é posible grazas á transferencia da xestión do litoral. Hoxe é o Día Mundial do Selo Postal, unha oportunidade para que os mozos descubran un mundo, o da filatelia, cheo de anécdotas e sutilezas. Aquí tenemos el de la infanta con su majestad el rey. O de poñer retratos dos reis como garantía de pagamento dun envío ocorreuselles aos ingleses. El primer sello que salió fue en el año 1840 en Reino Unido con la reina Victoria y España entró en el año 1850. La reina Isabel II es la que aparece. La característica es que los sellos que salían con la reina estaba mirando hacia la izquierda y los otros sellos miraban hacia la derecha, hacia el otro lado. No te quieres enterar. Os selos retrataban celebridades que cos selos se facían aínda máis célebres. Un dos máis queridos dos últimos tempos foi o de Concha Velasco, o romano de Lugo ou o de Picasso. Este es descubridores de Oceanía. También algunos que salen en alguna serie de gastronomía. Este, por ejemplo, estofado de atún con patatas, de Ceuta. As tiradas eran de millóns de exemplares, agora son miles en edicións especiais. He visto aquí casos de gente que colecciona hasta los sobres. Accións como a de escribir un enderezo, pegar o selo e poñer o mataselos apelan á nostalgia duns tempos en que non todo era tan inmediato. Cúmprense 20 anos desde que entrou en vigor a lei antitabaco. Fumar na consulta do médico, no interior dun restaurante ou dun bar son hábitos que viamos como normais hai non tanto, Alejandro. Sí, e daquela se nos centramos na hostalaría, nos locais de menos de 100 metros cadrados quedaba en mans do propietario deixar fumar ou non, e no caso dos de máis de 100 metros cadrados tiña que estar habilitado un lugar específico para as persoas fumadoras. Algo que cambiou coa modificación do ano 2011 que está actualmente en vigor, quedaba totalmente prohibido fumar no interior de bares e restaurantes, pero sí que se podía e aínda se pode fumar en terrazas como esta na que circula libremente o aire. Algo que pode mudar en moi pouco tempo co anteproxecto de lei do ano 2025
México, que se volve máis restrictiva e amplía a listaxe de lugares en fume, incluindo as terrazas. E os locales de hostelería eran nubes de fume. Fixemos unha limpeza do local despois desta etapa e o teito deste local, que eu limpei a man cunha cosa que se chama hipoclorito, sacabas barniz prácticamente, non? E iso era a nicotina acumulada durante moito tempo no teito do local. Os profesionais da hostalería foron dos máis beneficiados polo cambio, pero fumar, podíase fumar prácticamente en calquera sitio. Incluso antes estaban os médicos fumando, en la sala de espera, en todos lados, fumaban en todos lados. Que el médico fumaba, que se fumaba en el hospital, en el avión. Pasaron 20 anos, pero realmente aqueles costumes parecen hoxe doutra vida. Cando os meus cativos eran pequechos, pediatra fumando na consulta. Sí, señor. Cuando nació mi hija, la primera, todavía fumaban en un ambiente donde hubiera un chico, ella tiene 33. Cuando nació mi segunda hija, a nadie se le ocurría siquiera sacar un cigarrillo donde había un bebé. Cambiou a sociedade, tanto que incluso as xeracións de agora non dubidan en poñerlle o seu cualificativo ao pasado. Pareceme surrealista, verdad? Eu vexo moito mellor como está agora. Pasaron 20 anos de fumar na porta do bar, na rúa, no exterior. 20 anos doutra forma de pensar. Outro aniversario, o daquela mascota virtual que se popularizou en todo o mundo a finais dos 90, o Tamagotchi, o famoso Tamagotchi que fixo 30 anos e, como van ver, segue moi vivo, iso sí, exixindo que o coiden con moito esmero. Analóxico digital. Analóxico digital. Así andábamos a finais dos anos 90. Un chaveiro ou algo así, non? O de dentro un Tamagotchi, parece. No. Un Tamagotchi. Un Tamagotchi. Un Tamagotchi, un xoguete que aínda se segue tendo. Fai uns meses. Este ano pasado. O ano pasado tiño. Sí. Sí. Pero non sei que fixo con el, debe estar nun piso. No, morrera. É verdade. Te acordas? Ti xogaches unha vez con el? Sí, pero a mí tamén sempre me morrían todos. É que son moi tiquismiquis, Sí. Ele iba ao colexio e deixoume para que yo coidara. Eu, 2 días, matei-o. Porque lle daba demasiado. Había que darle de comer. Demasiado de comer ou algo. Fan caca, tens que dar medicamentos, tens que sacalos a pasear. Non, pero miña nai sí que tuvo algún. Contan nesta xoguetería que o Tamagotchi segue sendo para todas as idades. O novo, o Paradise, agotouse xa antes de Papá Noel, e o de sempre, pois, nos queda todavía algunha unidade, pero pouquiñas. Se antes un Tamagotchi xa podía ter un fillo con outro, hoxe en día a cousa vai bastante máis alá. E agora xa nos novos xa en vez de cuidar un solo unha mascota, xa cuidas un planeta inteiro. Despois de máis de 100 millóns de Tamagotchi vendidos polo mundo, despois de 30 anos, o Xapón celebra o aniversario. Que cumplo outros 30, por mí non hai problema. Moitos miran con nostalgia aquel tempo en que estábamos pasando do analóxico ao digital. Imaginen, cos medios que había hai 400 anos descubrir 4 luas que están a 630 millóns de kilómetros da Terra. Pois é o que fixo un 7 de xaneiro de 1610 Galileo Galilei. Son os satélites de Xúpiter. Ión é o máis próximo ao planeta. Ten o tamaño aproximado da nosa Lúa, máis ou menos. É unha superficie radicalmente violenta, con 400 volcáns activos. Europa, o seguinte, é o satélite máis pequeno dos 4 descubertos por Galileo. Un pouco máis pequeno tamén que a nosa Lúa e ten unha codia de xeo e auga. Ese océano subterráneo alimenta as teorías de que, tal vez, haxa vida. Ganímedes é o satélite máis grande de Xúpiter, como ven nesta recreación. De feito, é máis grande que Mercurio, que é un planeta, así que podría ser mesmo un planeta. A temperatura ali cae ata os 193 graus baixo cero. Ten máis auga, ollo, que todos os océanos da Terra xuntos. E podería, por tanto, tamén albergar formas de vida, iso sí, moi simples. E tamén a última, Calisto presenta auga salgada na súa superficie, imprescindible para a vida. Por certo, esta semana é posible ver Xúpiter a simple vista e tamén as súas 4 lúas. As noites do venres e o sábado estará máis preto de nós que nunca. Unha posición que non se repite ata o ano que ven. Ata mañá, feliz noite.